Bueno, buenos días. Primero que todo, acabo de despertarme. En plan, pero teño que ir a andar, porque me despertei tarde hoxe. Tarde. Son as 9 da mañana. Vou facer un marcha e un plátano, o mismo que onte, e vou andar. E despois xa me arreglarei todas esas cousas, pero non vou arreglarme para ir a andar. E menos por un vídeo de YouTube. Entonces, eso. Non está chovendo. Así que ben. Vou escutando o prato. É un disco bastante perfecto para ir a andar. En plan, é como gradual. Fai sol, pero hai unha nube aí diante que non me inspira ningún tipo de confianza. En plan, eso non pode ser bo. Está empezando a facer vento, vais a escoitar, bueno. Pois se se pon a chover outra vez, pois terei que irme correndo e punto. É bastante divertido o concepto isla, en plan, por que por todos os sitios que vaya teño que ver o mar, en plan. Pero, a ver, é moi bonito. O sea, que? Por que Mateo Perhaps tuvo que nacer nunha isla? Parece que vai salir Jesucristo de aí. Son o Mateo que está editando o vídeo. Por algún motivo non grabei nada xusto despois de andar hasta que fun, como ides a ver agora, a de miña abuela. En plan, había como un corte extraño mentre estaba editando que simplemente pasaba de estar camiñando a estar la de miña abuela, pero que fixen foi ducharme, arreglarme todo isto e ir a de miña abuela. Para que teña sentido todo isto, dijo. Viñen a miña... Ay, joder, non sei falar. Viñen a de miña abuela e agora a miña casa outra vez. Está sendo un día super divertido. Pero bueno, hoxe volvemos a de miña tía a tomar un café. Así que eso. ¿Qué? Que comemos? Churrasco. E que máis? Patatas fritas. Ensalada. E navales. Xa comín, xa nos vamos para de miña tía, pero antes vou buscar a... Ojalá ser facha. En plan, telo todo solucionado, estudias ADE, heredas a empresa de teu pai, non tens que pensar, casaste con un facha, con náuticos e esas cosas. E ides de vacacións a, non sei, al Puerto de Santa María. Te boa de que non te preguntas cousas, e a parte mala tampouco é tan, o sea, non te perdes nada. Non sei se me explico. Rollo, a parte boa de ser tonto é moi boa, e a parte mala é unha mierda. Entón, como non a teñen, pues é a hostia. E ya. Sí, eu creo que sí. Durante toda esta parte, por favor, non miredes ese grano que teño aí. Bueno, como está no escritorio, como podes ver, despois de toda a tarde tan entretenida, o sea, fomos a San Vicente do Mar, fomos ao Saratoga, agora teño que poñerme a editar todo eso. Entonces, antes de poñerme a editar, quería poñerme a leer algúns comentarios do vídeo de onte. O sea, realmente estou sorprendido da cantidad de xente que veo o vídeo de onte, porque é o primeiro vídeo que fago e ten, confirmo, actualmente ás 9:54 que estou grabando este vídeo, o meu vídeo de onte ten 147 visualizacións e 19 likes. Que, en plan, wow. E pois estes moitísimos comentarios e
25 suscriptores, en plan, é fuerte. É eso. Vou subir máis. En plan, ahora sí, o sea, antes non era seguro, pero en plan, gracias por todos esos likes de visualizacións, sobre todo as visualizacións, en plan, 147 é unha barbaridade. E eso, teño que premeditar todo isto. Bueno, Lía poñendo xa nombre a esta xente que ve este canal, en plan, como que per happy. É bastante perfecto. En plan, per happys. É ridículo decirlo en alto, pero é gracioso. Así que a partir de agora, ou por ahora polo menos, sodes per happys. E isto. Que os amo a todas. Me vou empeñar a editar. E... Pois cando sene, me enseñarei vos o que vou a sanar. Estou acabando outra vez o vídeo correndo porque xa é o día seguinte, xa son as 12. O vídeo xa está editado todo, menos o final. Así que, eso, veño a despedilo, ou esas cousas que se fan. Hasta mañán. En plan, xa está.